lugar, quero agradecer a vosa presencia en este acto e a vosa participación nesta nova jornada formativa sobre a autorización de residencia para mulleres estranxeiras vítimas da violencia de xénero, un tema importante que nos preocupa a todos, sobre todo a nivel do goberno, que está incluída na programación desta subdelegación do goberno dentro do ámbito de as charlas formativas que estamos tendo estes días en torno ao 25N. Tamén quero agradecer o traballo dos responsables da Unidade de Violencia de Xénero na persoa de Alida Iglesias por esforzo na organización destes actos e tamén da Oficina de Estranxería na persoa de Josefina Rodríguez, a que teredes a oportunidade de escoitar hoxe en esta charla.